E no ámbito concreto do equipamento, nos últimos 4 anos levamos investido máis de 90,2 millóns de euros para modernizar a atención primaria. Unha boa mostra do compromiso do Goberno galego con este nivel asistencial. Este esforzo orzamentario respondeu a 3 obxectivos claros: incrementar a capacidade resolutiva dos centros de saúde, mellorar a calidade e a seguridade asistencial e tamén, como non, reducir as demoras e desplazamentos, especialmente no ámbito rural. Dese total, destinamos 69,4 millóns de euros á adquisición do novo equipamento sanitario. Investimos 31,6 millóns de euros na adquisición de máis de 455.700 sensores de glicosa e alrededor da de 19.500 kits para bombas de insulina, permitindo un seguimento máis preciso, personalizado e continuo dos pacientes con diabetes. Reforzamos tamén de maneira notoria a capacidade diagnóstica dos centros de saúde, dotándoos con 299 ecógrafos portátiles e máis de 1.000 holters para a monitorización ambulatoria da presión arterial. E tamén achegamos outro material esencial para o diagnóstico, como son os retinógrafos e desfibriladores con electrocardiograma integrado. No ámbito do radiodiagnóstico, creamos 3 novas salas de rayos, renovamos outras 26 e pusemos en marcha unha unidade móvil cun investimento global de 3,2 millóns de euros. A asistencia no fogar tamén foi reforzada con 530 sistemas móviles que permiten realizar probas esenciais no propio domicilio, como electrocardiogramas ou espirometrías, e 580 analizadores sanguíneos portátiles que ofrecen resultados inmediatos. Paralelamente, avanzamos na transformación digital da atención primaria a través de 2 programas europeos que supuseron un investimento de 20,8 millóns de euros, cos que actualizamos a historia clínica electrónica, o Janus 5, desenvolvemos aplicacións específicas para o seguimento da diabetes e tamén fomentamos o uso da inteligencia artificial como apoio ao diagnóstico. En resumo, máis continuidade, máis interoperabilidade e máis proactividade, o que nos leva a poder afirmar que pasamos de rexistrar simplemente na historia clínica a anticipar algo clave nos pacientes crónicos. O investimento previsto para 2026, con 11,8 millóns de euros, dá continuidade a unha planificación que busca seguir reforzando a atención primaria como eixo vertebrador do sistema sanitario público. Nesta nova anualidade, entre outros proxectos que se están a planificar, estamos a traballar nunha programación para actuacións en centros de saúde en infraestructuras, climatización e eficiencia enerxética destes centros. Tamén está previsto unha inversión específica destinada a humanización da asistencia ao nacemento e á lactancia, certificando algún centro IGAM, así como a adquisición de probas para a detección de infeccións de transmisión sexual e continuar co impulso da atención comunitaria e a formación e capacitación dos nosos profesionais. En definitiva, seguimos avanzando nun modelo de atención primaria máis resolutivo, máis humano, máis próximo ao paciente e decir que os datos falan por sí solos, porque estamos a falar de máis de 100 millóns de euros movilizados en 5 años, contando os de 2026. Casi 200.000 consultas domiciliarias realizadas por o SESAT, más de 6.000 pruebas radiológicas en el rural sin desplazamientos, más de 54.000 ecografías realizadas, más de 636.000 consultas de nutrición, más de 455.000 dispositivos de monitorización de glicosa implantados y 1.782 profesionales capacitados en técnicas avanzadas. Como se dixo aquí por parte do conselleiro, para a Xunta de Galicia o investimento en atención primaria non é unha liña de orzamentos máis. É unha prioridade estratégica e unha aposta firme. Creemos firmemente na atención primaria, situándola no centro da planificación sanitaria, orientando as nosas decisións de investimento en reforzala de xeito sostido. Moitas gracias.